Penso que esta iniciativa A Noite das Estrelas é unha iniciativa aparte de bonita, agradable, unha experiencia de convivencia, creo que é unha iniciativa necesaria porque nestes tempos, sobre todo nestes tempos que corren de crisis para todo, para esta crisis europea ou mundial, creo que as sinergias entre as pequenas empresas son importantísimas, de maneira que se podemos encontrar un caldo, un espazo no que poder traballar ou divulgar o noso traballo, pois creo que estupendo, é fenomenal. Creo que é unha iniciativa estupenda, creo que o futuro da promoción dos nosos restaurantes vai por accións deste tipo, nos que ademais chegamos o cliente final dunha maneira moi clara e que poden entender e ver as nosas cociñas, e para min é unha oportunidade estupenda de vir a Portugal, de enseñar a miña cociña, e ademais pois de compartir con estes outros chefs pois unha serie de experiencias, de aprender das súas cociñas e de aprender da cociña de Portugal, que en sí é unha cociña moi cercana, que está moi cerca de nós, que estamos ao lado, pero que tamén é moi desconhecida. Creo que a gastronomía en Portugal é un valor importantísimo. Penso que para que haya unha gastronomía potente nun país, para que haya restaurantes de prestixio nun país, deben de darse unha serie de condicións, ¿no? Primeiro ten que haber unha condición socioeconómica potente ou relevante, que en Portugal a está vendo, ainda que nestes tempos de crisis sea un pouco máis complicado, e despois ten que haber unha cultura gastronómica, ten que haber unhas raíces ou unha tradición gastronómica importante e potente, e Portugal tamén o ten. Por tanto, creo que esas son as bases. Se a isto lle sumamos que haya unha boa educación, as boas escolas de hostelería e xente preparada, pois o único que pode resultar de todo iso é que haya unha gastronomía potente. En términos da estrela de Michelin ou de restaurantes de prestixio ou de valía, creo que Portugal ten moitísimo que crecer, porque ademais tanto Portugal como España son países que han quedado rezagados con respecto de Europa no que a gastronomía se refire, e van collendo cada vez máis a onda da gastronomía, polo tanto crecen exponencialmente comparado con outros países como por exemplo Alemania ou Francia, que xa están de todo desarrollados neste mundo, ¿no? A miña identidade eu son un cociñeiro que me criei como cociñeiro en Galicia, non? Estudiei na escola, mas tiven a iniciativa de sair fora, de viaxar. Estiven en Canadá, en Francia, no Reino Unido tamén. Creo que a miña cociña de volta, despois de todas estas experiencias a Galicia, o que fixen foi pois poñer todo o que había aprendido un pouco ao servicio da historia gastronómica galega, da tradición. Por tanto, creo que a miña cociña é unha cociña moi tradicional, unha cociña que se basa moito no produto da región. Eu teño un restaurante nunha aldea bastante fora dos ámbitos urbáns, por tanto creo que a cociña da aldea é unha cociña que está moi apegada a xente e ao que a xente de Galicia come. Ahora mesmo estou moi centrado no meu restaurante. Estamos moi centrados en sacar o noso restaurante adiante. Fai pouco tempo que abrimos un novo restaurante, fai 4 anos que o abrimos, por lo tanto ainda estamos nesa fase de estar aí quietos en stand-by e levantar o noso proxecto que bueno, non é fácil. Okay.